En Santiago hai moito do que falar e agora tamén hai debate. Cada luns ás 12 do mediodía en Radio Líder Santiago abrimos os micrófonos para analizar o que pasa na cidade. Actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Estamos en tempo de debate, unha nova semana, cada luns, ás 12 poucos minutos, e ata prácticamente a unha. Teñen tempo para debatir. Os 4 grupos con representación no noso Concello, no Concello de Santiago de Compostela, que como sempre lles convidamos pois a analizar o día a día distintas cuestións. Hoxe falaremos dun par de temas. As zonas industriais. Dicía un dos xornais de tirada regional esta fin de semana que o polígono de Costabella precisa de 1 millón de euros para acondicionarse, que está abandonado. Son os propios empresarios os que votan en Dan. O da Xionlla, efectivamente, o da Xionlla. Tamén vemos como hai reunións, algunhas máis amables que outras, co polígono do Tambre, onde dende o Tambre tamén demanda unha serie de melloras, unha gardería, un supermercado que non acaban de avanzar. Hoxe tamén coñecemos a través da prensa como a contorna de Santiago de Compostela, concellos do noso cinturón, se vai redimensionar con 4 millóns de metros cadrados máis de solo industrial. Estamos a falar de Coristanco, Teo, Cabana, Valdodubra, Ames, Ribeira e o Porto do Son, que van ter novos polígonos. Imos a falar de zonas industriais e imos a falar tamén da situación da Policía Nacional. Xa pasaron 2 meses dese incendio, un incendio que os poucos días tivo de novo un refacho que foi atendido. Outro día víamos como retiraban coches, motos, vehículos, unha situación bastante precaria que están a vivir os axentes e, polo tanto, nese atender as demandas de terceiros dos propios cidadáns, pois tamén estánse vendo bastante perxudicadas. Imos falar destes dous asuntos, non eu, senón os convidados que temos hoxe representando o BNG, a Iago Lestegas. Moi bo día, Iago. Hola, bon día. Graciñas por correxirme. Olaia Otero, do Partido Popular. Bo día. Moi bo día, Olaia, que tamén a temos por aí. Temos a Marta Abal, do PSD da PSOE. Moi bo día, Marta, benvida. E María Rozas, de Compostela Aberta. Hola. Hola, moi bo día a todos. Graciñas, como sempre, por buscar un oco nas apretadas axendas que tanto o grupo de goberno como a oposición teñen para sentarse aquí cada semana. Isto vaya por diante. Unha primeira valoración de como están as zonas industriais, de como hoxe as noticias din que o noso cinturón pois sí que avanzan, ampliación de metros cadrados, novos polígonos industriais. Como está a situación en Santiago de Compostela? Entendo que con empresas que queren traballar e ter un solo na capital de Galicia por todo o que implica, e tamén esas demandas que se fan das zonas industriais que xa hai, se poden atender, senón como pode ser o do Tambre, esa gardería, ese supermercado, eses complementos que poderían facilitar o compaxinar traballar nunha zona industrial pois co día a día de ter unha familia. Empezamos, por exemplo, con Iago Lestegas. Zonas industriais Santiago de Compostela. Cal é a situación actual? Bueno, unha pregunta moi ampla, non? Unha pregunta amplísima. Agora mesmo, por exemplo, están en desenvolvimento ou teñen algún tipo de proceso de desenvolvimento, xestión urbanística, 3 ámbitos. Por unha banda está o Sud 29, que está ao sur do polígono da Xionlla, rodeado de vías de alta capacidade, un ámbito triangular que está rodeado por vías de alta capacidade. Eso está desenvolvendo Xestur a través dun POSE. Un POSE é un plan estruturante de ordenación de solo empresarial, por tanto un instrumento autonómico que xestiona Xestur. Xestur é unha entidade que existe e que ten ese obxectivo, é dicir, que é unha entidade que se creou para desenvolver áreas empresariais, non? Entre outras cuestións. Entón, Xestur está redactando ese POSE
para o Sud-29 do Monte Medorra, que é o nome que ten. Ten un informe, o sea, emitiuse un informe ambiental estratégico en novembro de 2024. É certo que nós agora non tivemos máis novidades, non sabemos en que eso tramita o Xestur non nos ten moi en conta no proceso e non sabemos en que situación está esa tramitación. Sí que polos prazos que deran inicialmente xa tería que estar rematado, entregadas as parcelas, e non está, pero non sabemos en que situación está. Eso, insisto, é un trámite autonómico. Despois está o Sud-19, que está ao sudoeste das instalacións de Finsa. Finsa é a propietaria única dese ámbito, e Finsa está redactando un plan parcial que teria que aprobar o Concello para poder ampliar as súas instalacións en continuidade. E despois está o Sund-32, que é o de Lavacolla, que está promovendo tamén outra entidade particular, neste caso cun instrumento autonómico, cun PIA. Tampouco lle corresponde ao Concello tramitalo, senón, en todo caso, a Xunta de Galicia, que será que teña que aprobalo, e nós o que fixemos foi presentar alegacións, igual que fixo a veciñanza, para mellorar as condicións de integración coa contorna, o respecto ao Camiño de Santiago que pasa por xusto, bueno, bordeando ese ámbito, os accesos e demais. Entón, esa é un pouco a situación. Despois temos o caso do polígono da Sionlla, o conflito con Xestur polo seu mantemento, do que, se queredes, falamos despois. Falaremos despois. Antes de dar paso aos grupos que están na oposición, gustaríame que intervira María Rozas como complemento dentro desa alianza do grupo de goberno á visión que acaba de decir Iago Lestegas. Que podemos engadir a situación que teñen moi ben resumido por Iago, por certo, das zonas industriais? Eu creo que o concelleiro de Urbanismo fixo un resumo moi acertado da situación que hai en Santiago nas zonas industriais. Eu quero trasladar, como sempre dicemos, dende Compostela Aberta, que fai falta solo industrial. Sin solo industrial non temos a base para que Santiago continúe medrando en industria. Dixémolo en diferentes ocasións, e non é que só, digamos, desde Compostela Aberta, senón que isto é algo que ten o apoio e a demanda pois dos colectivos empresariais. Gustaríame engadir que me refiro a solo industrial. Creo que é unha diferencia importante, un matiz importante, solo industrial e non solo empresarial, porque o que nos aconteceu en Santiago é que o solo que todos prevíamos ou que pensábamos que iba a ser para desenvolver industria, para ter un maior PIB industrial, pois acabou convertíndose en outros usos, porque así se permitiu no seu momento do seu desenvolvemento, en outros usos que son comerciais. Acabouse convertindo pois en grandes espazos comerciais e, por tanto, pois nin conseguiu o obxectivo de ter industria, e ademais fai unha competencia o que é o comercio local, que creo que non é de interese, non? Por tanto, necesitamos solo industrial. A mí sí que me gustaría que quen está a desenvolver agora mesmo o solo industrial, que neste caso é Xestur, desde un punto de vista da administración pública, Xestur depende da Xunta de Galicia, pois que tiveras en conta que o limite a solo industrial, porque creo que o que agora mesmo necesita Santiago é que non volvamos a ter pois outro polígono comercial, non? E pola miña parte, de momento, nada máis. Depois seguiremos analizando, antes, pois, por exemplo, Olaya Otero, Partido Popular, esa visión que teñen os populares de todo isto que estamos a falar, e que hoxe poñemos en riba da mesa en Hai Debate. As zonas industriais de Santiago de Compostela, esa visión que ten o Grupo Popular. Sí, eu creo que ninguén nega, nin pode negar que falla solo industrial, do mesmo xeito que ninguén pode negar que os polígonos industriais que temos agora mesmo en Santiago necesitan dun mantemento axeitado que non se está realizando, non? E ao inicio da tertulia, pois, comentabades ese erro que te corrixía o nome o concelleiro entre do polígono da Sionlla. Este é un dos polígonos que adoecen especialmente dunha falta de mantemento axeitado. E é un caso que dentro do Partido Popular denunciamos en varias ocasións, que é sangrante. E claro, eu creo que tamén hai que ter en conta os empresarios, que son os que denuncian. Ti comentabas pois ese proxecto de un supermercado, unha gardería e demais, pero que denuncian tamén, levan moito tempo xa denunciando esa falta de mantemento. E en relación ao estado dos polígonos, e en concreto o polígono da Sionlla, cando denunciamos dentro do Partido Popular esa falta de mantemento e a situación precaria na que está este polígono,
o compañeiro que teño á miña dereita, o señor Lestegás, decía que para o goberno do BNG arranxar a situación de precariedade que había no polígono da Sion era unha cuestión prioritaria. Estas declaracións fixoas o señor Lestegás no ano 2024. Estamos no ano 2026. Eu non sei se o problema é o concepto prioritario, que igual non entendemos todos o mesmo por prioritario, ou que é o que pasou aí, Iago? Digo yo despois que claro, no, sí, o que pasa co que me vas a decir probablemente xa mo tes dito outras veces e non serve. É unha excusa que non serve demasiado. Agora falamos. Sigue, Olaya, xa concluído? No, iba a decir un par de cousas máis. Adiante. Íbame retrotraer outra vez ao 2024 porque se queremos impulsar realmente a industria en Santiago, ter polígonos en condicións, lóxicamente é importante, porque se eu quero facer un investimento, investir cartos, se quero ser atractivo para a industria, pois terei que ser eso atractivo, e agora mesmo, se ven alguén a visitar os polígonos, a sensación de abandono absoluto pois non invita moito a poñer capital aí, non? E decía que me retrotraio de novo ao 2024, porque tamén no 2024, cando se inaugurou o Orbital, porque para atraer industria tamén hai que ter infraestructuras en condicións, o secretario de Estado comentaba naquela inauguración que o Orbitaliño estaría licitado en poucos meses. Digo, isto era 2024, estamos no 2026, que está pasando ca licitación do Orbitaliño? Porque polo que sabemos, estamos pendentes. De momento hasta aquí. Partido Socialista. Sí, a ver, bueno, máis alá da situación do polígono da Sionlla, que eu espero que o concelleiro nos aclare un poquinho que é o que está a pasar en estes momentos, porque houve un intercambio aí, non sabemos se de cartas ou de misivas entre a Xunta e Xestor, e quen está a padecer as consecuencias de que non se tomen decisións, pois son as empresarias e os empresarios, e en última instancia o tecido económico e social de Santiago, que se ve paralizado por a incapacidade de dúas administracións públicas de chegar a acordos, tendo en conta que cada unha ten as súas responsabilidades, as cousas como son, e isto é moi importante. A Xunta de Galicia ten a responsabilidade, ou tiña a responsabilidade de acordo coa acta de recepción, de asumir a conservación e mantemento hasta que se constitúa a entidade de conservación, pero o Concello de Santiago tamén ten a responsabilidade de promover esa constitución, e pensábamos que estábamos nesa fase última. Pero máis alá de eso, dende o Grupo Municipal Socialista, dende o Partido Socialista, sempre puxemos o foco en crear máis solo industrial. Citou o concelleiro eses polígonos que están ben en vías de desarrollo por iniciativa privada, ¿no? Por parte de Finsa, ou eso, bueno, en certo modo entendeuse. Este tema xo levamos en reiteradas ocasións ao pleno da Corporación Municipal, e se algo temos claro é que desde que se desapareceu en Movisa, ou igual que pasou co tema da vivenda pública protexida, pois o certo é que se paralizou ou se ralentizou a creación de solo industrial. De feito, foi desaparecer en Movisa e ralentizouse a creación do solo industrial. Estaban pendentes isto quizáis técnicamente o pode puntualizar mellor o concelleiro, pero as obras de urbanización dos 137 e dos 138 que permitiría poñer en circulación 138 parcelas, é urxente pois avanzar nesas obras de urbanización, ou que o Concello o impulse de algún modo, porque entendemos que isto é a confluencia de diferentes sensibilidades, non só políticas, sino tamén económicas, iniciativa privada, pero tamén é necesario poñer a vista máis alá, é dicir, non nos podemos quedar solo coa ampliación que se está a tramitar agora da ampliación da Sionlla, non nos podemos quedar solo con esas 138 parcelas pendentes de urbanizar, dos 137 e dos 138, sino que temos que poñer a vista moito máis alá. E aí o Concello, entendo, tanto o Concello como a Administración Autonómica a través de Xestur, que é a que ten as competencias nestes momentos para o desenvolvemento de solo industrial, son os que temos que tratar de chegar a acordos pois para ampliar ese solo, e de feito dende a Asociación Empresarial de Otambre sempre o citamos porque nos parece unha proposta bastante acaída. Se falaba de ampliación de solo que hai cerca do polígono do Otambre, é dicir, hai unha bolsa de solo no entorno do polígono do Otambre que permitiría ampliar e moito pois o solo industrial, que neste sentido coincido plenamente co matiz que fixo a tenente da alcaldesa
María Rozas, solo industrial, non comercial, entendendo que en industrial despois temos uns servicios tremendamente valiosísimos, vinculados á biotecnoloxía, vinculados ao I+D+I, pero, é dicir, non nos podemos quedar no que temos agora, no que se está desenvolvendo agora, senón que temos que ir moito máis alá. E, de feito, o Partido Socialista tamén propuxo en pleno que se crease unha comisión entre Xunta e Concello para impulsar precisamente máis desenvolvemento de solo, porque o que non pode pasar é o que de algún modo nos está pasando agora, que as empresas nos chaman e non temos solo para poñerlles a disposición e que se instalen en Santiago. Pois esta é unha primeira visión dende as 4 aristas dos 4 grupos municipais. Iago, moitas alusións, imos a ir respondendo, se lle parece. Sí, a ver, eu vou contar aquí unha cousa que é posible que resulte aburrida, seguramente un pouco habitual na política en que estamos habituados a mensaxes moi simples e explicacións, bueno, nin explicacións, como afirmacións moi rotundas, moi breves e moi simplificadas que non aportan absolutamente nada. Entón, vou facer unha explicación de cal é a situación do polígono da Xionlla. Insisto que pode resultar aburrido, pero creo que é necesaria. O Parque Empresarial da Xionlla ordenouse a través dun proxecto sectorial. Un proxecto sectorial que aprobou a Xunta de Galicia en 2007. Ese proxecto sectorial, de feito, xa foi incluso obxecto dunha modificación en 2021. A normativa dese proxecto sectorial, que se aprobou, que aprobou a Xunta de Galicia hai moitos anos, dicía: para os efectos de conservación das obras de urbanización constituirase obrigatoriamente unha entidade urbanística de conservación. E despois encadía: a totalidade dos gastos de conservación das obras de urbanización correrán a cargo da citada entidade urbanística por un prazo mínimo de 25 anos. Digo isto porque agora sorprende ver que hai que incluso cuestiona a obrigatoriedade de crear esa entidade urbanística de conservación, que estaba prevista como unha obriga no proxecto sectorial aprobado pola Xunta. Cantos borradores enviaron? No, E esta pregunta fago ya ao señor Listegas e a señora Aval, porque tamén gobernaron. Continúo. Claro, dende a recepción desa acta. Continúo. A acta de recepción das obras de urbanización que asinou o Concello e Xestur en 2015 di: a recepción das obras determina a asunción pola entidade de conservación do Parque Empresarial da Xionlla do deber de conservación da urbanización, quedando en tanto non se constitúa Xestur como responsable da conservación da urbanización. Ben, quen deben constituir esa entidade de conservación? Os propietarios de parcelas con uso lucrativo, que non é o Concello de Santiago. O Concello de Santiago ten aí parcelas, pero que son zonas verdes e demais, non son parcelas de uso lucrativo. Quen ten aí parcelas de uso lucrativo? Os propietarios particulares e Xestur. Por tanto, a constitución da entidade de conservación tiña que facela os propietarios de parcelas lucrativas. Como non o fixeron, ante inacción... Repito a pregunta, Iago, tamén, igual que estás dando... Non lle está gustando a explicación ao Partido Popular. O que pasa é que si estamos en tertulia entendo que temos que debatir, e como estás dando unha explicación tan didáctica, pese a como dices... feitos, Sí, non te estou poñendo en dúbida, pero como xa de entrada explicaches que nos ibas a ilustrar a todos... Pues non dixen eso. Bueno, con outras palabras. O que se pregunto é cantos borradores se teñen enviado dende Xestur para a constitución da entidade urbanística de conservación. Ainda non cheguei aí. Entón, pero escoita, é unha hora, avanza ya con este gas. Ben. En 2024, creo que foi, bueno, claro, ao principio do mandato, eu tentei ter unha xuntanza con Xestur para abordar este tema. Non foi posible. Hai unhas semanas tentamos de novo ter unha xuntanza con Xestur para abordar este tema. Tentamos puxémonos en contacto con eles por teléfono, falamos con eles por teléfono, pedimosles que marcasen unha data, nunca responderon á chamada, mandamosles un email para poñer unha data para esa xuntanza e tampouco nos puxeron. É dicir, é imposible para o Concello de Santiago reunirse con Xestur para abordar este tema. Eso está comprobadísimo. Non somos capaces, non nos aceptan poñer unha xuntanza para isto. Entón, o Concello iniciou o procedimento para crear esa entidade urbanística de conservación por inacción das persoas que tiñan que facelo, persoas físicas ou xurídicas. Nese proxecto de estatutos, o Concello asume unha serie de obrigas que non tería por que asumir, pero asume unha serie de obrigas en aras da colaboración público-privada, que son o gasto de consumo de enerxía eléctrica, de auga, limpeza viaria, recollida de residuos, conservación e mantemento da rede viaria pública e conservación das redes e instalacións de saneamento, que sería máis ou menos €500,000 ao ano. Que pasa? Que nós, lóxicamente, eso podemos asumilo en bon estado, é dicir, temos que asumir o polígono en bon estado. Entón, nós, que lle requirimos a Xestur? Que realice as obras necesarias para que nós recibamos eso en bon estado, que son obras de reparación na rede viaria e de reparación na rede de alumiado público, que é o que peor está. Entón,
o Concello quere aprobar esas estatutos da entidade urbanística e conservación, o Concello quere asumir parte das obrigas máis alá do que debería asumir, pero non podemos facernos cargo dun polígono que está sin manter dende hai moitos anos e que tiña que estarlo mantendo Xestur, porque a acta de entrega de 2015 di que mentres non se constitúa esa entidade de conservación que é obrigatoria a súa constitución de acordo co proxecto sectorial, ten que facelo Xestur. Creo que está clarísimo. Esta é a teoría, este é o libro, pero a realidade hai unha deficiencia, hai uns empresarios que se queixan, hai uns usuarios que tamén se queixan, polo que di Iago Lestegas, pola incomparecencia, abandono, non resposta de Xestur. Home, claro, que van a decir, se eu como din deste goberno botarlle a culpa a outros, e se pode ser a Xunta mellor que mellor, nesta en calquera outra cuestión. Falaba do alumeado público. Quen estivo facendo o alumeado público e por que deixou de facerse? Iago, porque se vamos a vir aquí a unha clase didáctica, expliquemos todo, porque se non logo imos ao exame e suspenderemos, como estade suspendendo en varias áreas e varias cuestións. Habería que preguntarlle, insisto, a señora Abal, que era parte do goberno socialista, dende que se recepcionou o polígono da Xionlla. Todos tiveron a oportunidade de poñer o día e de coidar ese mantemento, todos, excepto o Partido Popular, que non está gobernando, nin gobernou no anterior mandato, non? Aparte de esta insistencia que ten o BNG en culpabilizar a Xunta de absolutamente todo e do tema do mantenimento de Xestur, non está escrito que unha obriga de Xestur desde a ata de recepción no 2015 facer o mantemento do polígono. Ahora teño que dicir, non lle está gustando a señora Rozas a resposta que porque vostede está non me está gustando porque está dicindo que non é unha obriga, que é unha obriga dos diferentes gobernos que pasáis. No, María, non me está gustando porque está dicindo non rematei, gustaríame rematar. E a señora Rozas xa non é a primeira vez que ten por costume poñer na miña boca cousas que eu non dixen, María. Non dixo vostede que lle estábamos botando a culpa a Xestur e que Xestur non tiña responsabilidade? Pero eso non é que eu diga, que non tiña responsabilidade, non o dixen. Preguntando a responsabilidade. Eu non dixen que non tiña responsabilidade. Desculpa, entendinte mal. Sí, enténdeme mal habitualmente. Entón vostede está dicindo... A ver, remata, Olaya. Es que non hai mal, non sei, gustaríame que me pregunte. É a responsabilidade de Xestur. Para poder responderche, María, necesito que me deixes falar. Olaya, por suposto que hai unha acta de recepción na que dice que hai que quen será responsable é a entidade urbanística de conservación de facer ese mantemento. E por suposto que dice que esta entidade ten que ser constituída. Pero volvo a preguntar, cantos intentos se fixeron? Quen estivo facendo o mantemento do polígono ata o momento? Falaba o señor Lestegas das luminarias da iluminación do polígono. Quen asumiu ese mantemento? Por que se deixou de facer por que se deixou de facer ese mantemento? Home, pois se non o sabe o concelleiro de urbanismo do actual goberno de Santiago, temos un problema. Esa decisión tomou na Xestur. Xestur decidiu deixar de facer o mantemento. Terá que explicar Xestur por qué. Bueno, Iago, si non o sabes, deberíalo saber. Un cambio na normativa que non permite facer iso. É que non se pode vir aquí a contar as cousas a medias. Pero que como Xestur nin sequera acepta reunións para falar de isto. É que Xestur me parece unha actitude moi responsable dun concelleiro de goberno. Xestur nin sequera acepta reunirse con este concello para tratar esta cuestión. Houbo alusións tamén ao grupo que gobernou esta cidade durante tempo. Desde logo a cantidade de conservación tiña que estar constituída, eu non o vou a negar. Eso é así, non vou a negar o que é unha obviedade, pero tamén é unha obviedade que estamos asistindo a unha liorta entre goberno e Xunta de Galicia ante algo que realmente xa debería de estar bastante superado, cando deberíamos de estar poñendo a vista na creación de máis solo industrial. Este punto debería de estar superado. Eu recoñézolle, señor Otero, que dende logo a entidade de conservación tiña que estar creada, pero tamén lle recoñezo que os papeles din o que din. E o que din é que a persoa xurídica responsable da conservación e mantemento do polígono da Xionlla hasta que se constitúa a entidade de conservación é Xestur. E contra eso non hai nada que facer. E entonces facémolo sine die. Non hai nada que facer. Porque volvo a preguntar, é que de verdade me gustaría que igual que eu contestei as preguntas que me formulaste. Eu levo dende que me sentei aquí prácticamente preguntando.
cantos borradores se enviaron, Sí, cantos intentos se fixeron. Mentira, mentira, a min consta que lle asignaba o Concello, que lle asignaba o Concello unhas obrigas que non podía asumir. É un debate, pero se falamos dun en un. Quería acabar, sí. Acabe, señora Val. A ver, hasta o ano 2022 Estura estuvo asumindo determinados gastos, pero creo que o Concello tamén estuvo asumindo os gastos de suministro de alumbrado público, que non é cousa menor. E con isto non quero dicir que non o deba asumir. Realmente, desde o Grupo Socialista sí que entendemos que o Concello de Santiago ten que estar detrás dos empresarios e das empresarias de Santiago. E temos que tratar de impulsar. Pero a Xunta de Galicia tampouco pode facer deixación de funcións. Porque ahora estamos falando deste tema, estámonos enrocando en torno ao tema da Sionlla, que si el mantenimiento de la Sionlla, que si tal, que si cual, que si, que é un tema que hai que superar e que hai que abordar. Pero realmente a Xunta de Galicia, onde tería estar traballando xa xunto co Concello de Santiago, insistimos en a ampliación de solo industrial. Porque non temos solo industrial. E ese é un tema moi importante. E somos conscientes que a creación de solo industrial leva tempo, porque son moitos trámites urbanísticos, moitos trámites ambientales. E se non nos podemos a traballar xa, pois realmente Santiago quedará a cola, peor que na cola. E de feito, bueno, María, gustaríame porque fixemos claro. e de feito é curioso como na intervención da voceira do Partido Popular quiso enfocar a cuestión polo mantemento, continuar esta liorta eterna que eu comparto co Partido Socialista, que hai que buscarlle xa unha solución, e por parte do Concello de Santiago puso esa solución sobre a mesa para constituir esa entidade de conservación, púsose señora Otero. Redactamos os estatutos. E que de feito é curioso, unha serie de obrigas. Só lle pedimos que non se pode vostede, se me deixa rematar, non se pode vostede plantear que realmente en esta situación quen non fixo ben o seu traballo foi Sestur. Non pasa nada por ser críticos con un mesmo e ca Xunta de Galicia. Sestur tiña que asumir o mantemento, así o firmou no 2015 e é evidente que non o fixo, pero máis alá deso, eu tamén comparto que en vez de continuar con este debate eterno sobre o mantemento do polígono da Sionlla, que é importante, falábamos ao principio desta tertulia de novos polígonos industriais. E a min resultoume moi curiosa, pero curiosísima, a intervención da concellera do Partido Popular que obviou ese tema, que o único que dixo sobre novos polígonos industriais foi, primeiro, falar do Estado e da promesa do Orbitaliño do 2024 e falar do mantemento do polígono da Sionlla e dunhas declaracións do voceiro do urbanismo de Iago Lestegás. E, sen embargo, esqueceuselle decir o titular da Xunta de Galicia, e como temos aquí webcam, pois vou no poñer, a Xunta de Galicia avanza na ampliación do polígono da Sionlla coa previsión de sacar a concurso as novas parcelas e licitar a urbanización a finais do próximo ano, 2024. A Xunta de Galicia, agora mesmo, Sestur, está pendente de desenvolvemento de solo industrial de Santiago, que tamén comparto ca voceira do Partido Socialista, que cando por fin se saque, xa vai a ser pouco, xa vai ser necesario máis, pero está pendente da Xunta de Galicia. Quen está a desenvolver os suelos que os víamos nun medio de comunicación de outros concellos que sí que están incrementando o seu suelo industrial e, por tanto, os seus polígonos industriais, concellos limítrofes con Santiago? Son os concellos? Son as entidades privadas? Iniciativa privada? Non, é a Xunta de Galicia. A ver, non é que obviase na primeira intervención a cuestión do solo industrial, é que temos unha hora de tertulia, entonces eu creo que nos dá tempo de abordar varias cuestións. E creo decir, o que pasa que me escoita sempre de un xeito un pouco segmentado, escoitas aí como faz unha selección, escoita lo que queres, María. Creo que dixen, creo que unha das primeiras frases que dixen foi: creo que ninguén vai negar que en Santiago fai falta solo industrial. Creo que o que negamos é de que non é responsabilidade. María. Sí, interrompiume, pero dixo vostede que isto non era un monólogo. Pero non interrompiu vostede o concelleiro de urbanismo que dixo que era interesante facer un debate. Que pasa? As normas que quere para vostede non se lle pode aplicar o resto. Álvaro, cando poida falar, falaré. Non, pero a mí gustaríame que aclaráramos as normas. De un en un, vai ser aplicar diferente a señora do Partido Popular. Prudente, porque é un debate, evidentemente, pero veña, hola ya. Insisto, creo que se non foi a primeira, foi a segunda frase, creo que foi: ninguén negará que en Santiago fai falta solo industrial. E
e comentei outros aspectos para o desenvolvemento industrial a maiores do mantemento, como é contar con infraestructuras axeitadas. Por eso comentaba a cuestión da licitación do Orbitaliño. Claro, ter solo industrial é necesario. E queda moi ben, diante dun micrófono, decir e insistir, e ademais creo que debe ser das poucas cousas nas que vamos estar de acordo os 4, en que efectivamente fai falta solo industrial. A cuestión é, cando teña a disposición o solo industrial, que vou a facer con ese solo industrial? Porque agora mesmo, nos polígonos de Santiago, non hai parcelas dispoñibles, pero non hai proxectos en activo. Que está pasando coas licencias? Porque se teño solo industrial e despois non hai maneira de que a xente poida poñer en pé e en funcionamento os seus proxectos empresariales, pois, home, tampouco serve de moito para estar as parcelas creando... Tes coñecimento de alguna pendente? De varias, Iago. Creo que non podes presumir o Galla... O Galla, pediríache que non sexas tan soberbio. Pediríache que non sexas tan... Pois non hai maneira, chico. Pregunta, de usos industriais? Pero eu interrumpo vos a vos continuamente. Sí. Tende en conta que son os tres. Sí, revisa a tertulia de hoxe. Interrumpistes en varias ocasións. Sí, podemos revisar varias tertulias. Bueno, o baúl de clichés. O repertorio de clichés do Partido Popular. Que preguntalle fixos, Iago, neste gas? Vale, gustaríame, primeiro que nada, para continuar ca tertulia, gustaríame que houvese un poquinho de respeto, porque eu non vos faltei o respeto a vos. Vale, señor Lestegas, os clichés, bueno, nós teremos os nosos, ustedes teñen os vosos. Vostedes teñen os vosos. Vale, entonces, adiante, continúa, Otero, xa para ir sí, dando a palabra máis interventes. A ver se me centro, porque con tanto ataque... vale, decíamos eso, importante o tema das licencias. Creo que se un fai autocrítica e ten un pouquiño de humildade, que parece ser que non, o tema das licencias non é algo do que este goberno poida presumir. O Gallá sí. O Gallá eu pudese vir aquí e darlle os parabéns. E yo digo do xeito máis sincero que poida decirlo. O Gallá, señor Lestegas. Pero hai un problema grave, e o sabe toda a cidade, co tema das licencias. E outra cousa, porque comentábamos tamén, insistían moito, en que o que se creen sexan polígonos industriais, pero vamos a ver, que fixo da Costa Bella un polígono comercial? Que parece que aquí todo es culpa de otros. O polígono de Costa Bella é un polígono comercial? Por qué? Quen tivo a responsabilidade aí? Partido Socialista, Marta escoitando. Polígono da Sion, ya quero decir que isto é todo... Pero a responsabilidade de que eso se convertise en... Non sei, bueno... Para ir concluindo, últimas intervencións, porque temos outro tema tamén. Vamos a centrarnos. Eu descoñezo os datos de licencias, encantaríame de feito fago un chamamento ao goberno, porque sería maravilloso que se transparentase todo ese tipo de información, non só a través das xuntas de goberno local, que as vemos, pero sino a través de algunhas estadísticas públicas e oficiales, porque realmente nos permite a todos ter todo tipo de información a hora de tomar decisións. Sí que creo que hai moita demanda de solo industrial en Santiago, e de feito así nos lo trasladan os distintos colectivos empresariales. Hai moita demanda de solo industrial. Somos conscientes que hai que axilizar a tramitación de licencias. Non teño números, con lo cual non podo dar unha información tan minuciosa, pero sí que é verdade que o sentir xeral é que hai que axilizar a tramitación de licencias, pero dentro do Grupo Municipal Socialista queremos volver a poñer o foco na necesaria ampliación de solo industrial. Salir deste debate de mantemento do polígono da Sion, ya que sí que é verdade que a noticia desta fin de semana realmente de algún modo nos preocupou. Non sabemos de quen é a culpa, porque o que coñecemos é a través do que saliu no correo. Nun periódico. E non sabemos moi ben como se chegou a este punto, porque en teoría estábamos xa casi no punto final, porque estábamos pendentes dun informe de sostenibilidade económica para levar a Xunta de Goberno a creación da entidade de xestión de conservación, que insistimos, sabemos que temos que ir máis alá, unha entidade de conservación e modernización. Non sabemos por que se chegou a este punto. Danos a sensación que é por o enconamiento
de ambas administracións, porque isto Ninguén non me pode... escoita, isto é moi frustrante. Isto xa, pois é que non sei por que se É moi chega a este frustrante. punto. E que acaba de- o dixo Eu que dende ninguén logo, me escoite a ver, cando explico concelleiro, as cousas señor Lestegas, con toda a miña comparto, vontade de señor que Lestegas, de explicar de verdade, eu lle dixo no antes, somos conscientes que de acordo coa acta de recepción quen ten que asumir a conservación e mantemento é Xestur, pero tamén somos conscientes de que hai que chegar a acordos. Eso é importantísimo. Claro, pero decía o Iago Lestegas para que vesas que eu sí que che escoito, Iago, na súa primeira Tamén intervención. escoitei, outra cousa que lle mola contaba razón. contigo. Os demais tamén, outra cousa que lle non mola decía razón. vostede, Olaya, que non interrumpía. Decía, está falando todo o mundo, é a única que non pode falar na mesa do PP, es que isto é de verdade. Deixamos falar a María. María, Decía Iago Lestegas na súa primeira intervención que hai unha proposta sobre a mesa sobre esa entidade de conservación, que agora o debate xa non está, ou os problemas que pode ver Xestur xa non está na proposta, porque o Concello pois asume moitos deses gastos desa entidade de conservación. Hai que decir que é unha proposta xenerosa, porque non tiñamos por qué en función daquela acta de recepción e daquel acordo que se firmara, despois que o explique Iago mellor, explicou, que eu pero eu que tamén lle a escoitei. cuestión está agora en como recibimos nós ese polígono. Quedou claro nesta mesa, quedou claro que a competencia dese mantemento durante todos estes anos desde 2015 era de Xestur. Quedou claro, non? Creo que todos dixemos o mismo. Claro, non se fixo ese mantemento. Agora teñen que asumir os veciños e veciñas de Santiago cos seus recursos o que Xestur non fixo durante 11 anos, porque pasaron 11 anos con E este por que non se debate. chegou ata agora a un acordo? Volvo a preguntar. Bueno, non somos responsables do que somos responsables, que é o Concelleiro de Urbanismo o que está facendo a proposta dese acordo. Si ni siquiera se queren reunir connosco. Sí, exactamente. Bueno, O si os mellor, eu intentos dixenlle son na un miña... correo electrónico No, enviado de daquela todo- maneira que todo xa tipo ten de intentos, pasado, todo tipo ya de Señora Olaya, xa eu ten insisto, pasado, non ya. queira, non lle faga aos demais o que non quere que os demais lle fagan a vostede. Se vostede non quere que lle interrumpan, por favor, cando falamos os demais tampouco interrumpa, porque é un pouco incoherente pedir para un, pero aplicalo de forma diferente. Eu estaba rematando con esta intervención. Igual parece que te miras no Bueno, espeño. pues claro. nada. Es que o que non pode Nada, ser é non é que posible. cada vez que fales haxa un insulto velado, María. Eu non dixen Deixamos ningún rematarla, insulto, por favor, señora. que Non queremos dixen cambiar. ningún insulto. Queremos Non. cambiar de tema. A ver, no, adelante, Rozas. é que me parece bastante grave algunhas acusacións que escoitamos nesta tertulia por parte da señora Otero e en xeral por parte do Partido Popular. Eu só escoitei na duración desta tertulia un insulto, e saliu da súa boca Non creo. cando chamou o concelleiro soberbio. No, saliu da súa No, boca. eu non dixen Así esa que lle palabra. pediría Sí, que revisara dixéchela, vostede a tertulia Moi ben. e que o revise e que escoite de verdade como tratan os demais e que o que piden para vostedes, porque da Non mesma vamos, forma, non vamos a abrir ese. da mesma- No, María, da non mesma vayas por forma aí, que porque está si queres que interrumpindo falemos do durante trato to- dispensado da duns mesma compañeros de forma que non- corporación bueno, a outros, nada, non é creo posible, que non che podo convén acabar ir por así, aí. non podo. E que da mesma forma que pide que non se interrumpa e interrumpe ela todo o tempo, da mesma forma se lle pode aplicar o tema de tratar os demais con respeto e educación. Eu non dixen ningún insulto. Pido que me diga en que momento faltei o respeto e dixen algún insulto. Non foi así. Outra cuestión que quería rematar. Eu creo que estamos quitando o foco do que estábamos falando, do que era tema da tertulia, que é necesita Santiago solo industrial, porque outros concellos teñen solo industrial e Santiago non, e o estamos desviando, como o solo industrial que está pendente, non está pendente do Concello de Santiago, pois o estamos a desviar por outros lados. Por suposto, un deles o tema das licencias. Para que as licencias, e non vou entrar no debate sobre as licencias, pero para que as licencias, primeiro hai que ter solo, o sea, non se pode comezar a casa polo tellado. Se non hai solo onde se instalen as empresas, que é o que estábamos a falar, non poderá haber despois a queixa sobre as licencias, que por suposto podíamos falar moito da situación das licencias aquí en todos lados. Vamos a ir concluindo, pero pida a palabra a Marta Val. Eu solo por puntualizar, porque, bueno, sí que a señora Otero fai continuas referencias ao Partido Socialista e tamén fai continuas referencias ao Goberno do Estado. Sí que é verdade que hai un compromiso por parte do Goberno do Estado. Tampouco creo que a nadie se lle escapa que estamos vivindo unha situación que, bueno, o feito de que non exista orzamento, eso condiciona, pero tamén é verdade, eu non o vou a negar, Se o di vostede, non o digo eu non o vou a negar, pero tamén é verdade que estamos vivindo unha situación
tensión económica a nivel mundial que está obligando a destinar recursos para outra finalidade. Bueno, supoño que estará ao tanto, con lo cual entendo, antes desta situación, supoño que entenderá. Pero dende logo o partido poderíamos falar de canto tempo se levan sin orzamentos nacionais, pero no, tampouco é eu creo que a Santiago co goberno de España, co actual goberno de España non lle foi mal, pero bueno, o tema da ampliación dos polígonos. O Partido Socialista e o Grupo Municipal Socialista ten pleno compromiso con este asunto, compromiso que, por certo, lle faltou ao Partido Popular, porque insistimos, tras a desaparición da Emuvisa paralizáronse os polígonos de Formarís e o polígono de Costa Bella, que están prácticamente na mesma situación, que son os que hai que acometer a urbanización. E naquel momento, no ano 2012, viña a decir algo así a entonces concelleira responsable do Partido Popular que non hai demanda de suelo industrial e entonces pois non hai que desarrollar. Con isto que quero decir que hai que traballar a anos vista, porque somos conscientes que desenvolver solo leva moito tempo, porque non é unha cousa que se faga en 2 días, está suxeito a moitos informes e todas as administracións nos temos que poñer a traballar por Santiago. Venga, Iago Lestegas, de forma breve, depois Solai Otero se quere matizar algo que din que dixo e demais. Bueno, tamén lle vou deixar uns segundos para cambiar de sobre a Sionlla, o Concello decidiu en 2024 suplir a inactividade das persoas propietarias e iniciar ese proceso de redacción de estatutos, aprobación de estatutos de entidade de conservación, redactou eses estatutos, que foi un traballo moi importante para o Concello, para o Servizo de Xestión de Planeamento e Xestión Urbanística, someteu eses estatutos, a proposta de estatutos á audiencia de todas as persoas interesadas, asume nesa proposta de estatutos unhos gastos importantes que son de máis de medio millón de euros anuais para a Facenda Municipal, que é un gasto importante para a Facenda Municipal, pero, claro, asume iso sempre que se asume en bon estado, é dicir, que Xestur ten que, porque como asumiu na acta de entrega da urbanización que asinou en 2015, ten que facerse cargo do mantemento ata que se constitúa a entidade de conservación. É lóxico, procede, requirir a Xestur que faiga reparacións necesarias no viario público, no aluviado público, para, digamos, poñer o contador a cero e que unha vez que se constitúa esta entidade urbanística de conservación, cada quen asuma as obrigas que lle atribúe a entidade de conservación, pero non obrigas anteriores que outros desatenderon. Isto é lógico, non hai ningunha liorta, non é simplemente que, bueno, nos requirimos a Xestur que faiga o que ten que facer, igual que nós estamos facendo o que temos que facer. Pecha este primeiro tema, Olai Otero. Olaya, algo máis que puntualizar ou cambiamos ao seguinte tema? Nada, en verdade non vou entrar no si dixo ou non dixo, porque si temos que empezar a valorar o tema dos insultos e as faltas de respeto que recibimos nos casi a diario. A verdade é que sería bastante desagradable comentar. En canto ao tema das zonas industriais, que é o realmente interesante e o que supoño lle importa de verdad aos veciños e veciñas de Santiago, é que, se se recibe un polígono industrial en mal estado, será porque, volvo a decir, se deixou para mañana, por decirlo de algún xeito, ese mantemento durante moito tempo, porque levamos xa moitos anos, houve moitas oportunidades de chegar a un acordo e solucionar esta cuestión. Insisto, é importante, ademais do mantemento, e ademais de contar con solo industrial, axilizar as licencias, e é importante contar con infraestructuras que acompañen a ese solo industrial e a esos polígonos industriales. Máis de 40 minutos debatindo sobre as zonas industriais, temos 12 para falar da Policía Nacional, para poñer en contexto e para que as intervencións sexan os máis razoadamente posible concisas, para dar a entender aos veciños e veciñas de Santiago de Compostela que ocurre coa Policía Nacional. Todo o mundo coñece ese incendio, unha réplica que días despois aconteceu, outro día sacábanse vehículos do interior. Os propios policías nacionais cos que falamos sinalan, teñen a percepción de que nunca voltarán a esas instalacións, unha percepción que teñen eles polo estado no que quedou, e de momento están facendo a súa función, que en moitos casos é recibir a terceiros, polo tanto, é unha situación que afecta non só os propios efectivos da policía, sino tamén os veciños e veciñas. Outro día víamos furgóns na Praza do Obradoiro atendendo, penso que despachando DNIs e pasaportes. Bueno, cal é a situación que xa coñecemos, pero que datos podemos ofrecer á cidadanía de que vai a ocurrir coa Policía Nacional en Santiago de Compostela, María Rozas?
Pois non sei se son eu a persoa máis adecuada O que para queira, comentar. digo, porque acababa de intervir Iago, pero Marta Val, veña, Marta Val, sí, un pouco por delegado, sí. Sí, nada, empezo. Veña. Pois gracias por ofrecemento. A ver, Marta, va. a verdade é que, bueno, todos somos coñecedores da situación. Eu non tive a oportunidade de visitar as instalacións por dentro, evidentemente nadie ten por que telo, porque eso solo está limitado ao persoal técnico autorizado. Como xa sabemos, pois a semana pasada culminouse a retirada de vehículos que era de bastante difícil retirada, valga a redundancia, e o que permite ter as instalacións un pouco máis libres para continuar con ese proceso de peritaje que é imprescindible para facer unha avaliación dos danos. De momento non se fixo esa peritaxe dos danos do incendio. Están coa peritaxe dos danos do incendio. De momento non teño información máis actualizada, están coa peritaxe. O proceso de retirada de vehículos non é sinxelo, é dicir, estaban en moi mal estado, están continuando con esa peritaxe. Me consta que, bueno, que os responsables políticos neste sentido pois estamos tamén pendentes e enriba do tema, porque a verdade sí que é verdade que queremos solventar dunha vez por todas esta situación. Aproveitamos tamén para agradecer tanto as forzas e corpos de seguridade, neste caso aos efectivos da Policía Nacional, a súa comprensión e a súa colaboración e a súa boa disposición no traballo, porque o certo é que a pesar do que, bueno, da situación que se tuvo que vivir, ou do campamento, por dicirlo así, provisional que se tuvo que instalar, o servicio á ciudadanía estáse a prestar. Somos conscientes que nunhas condicións que deberían de ser outras, non o vamos a negar. En ese sentido, pois, bueno, estáse avanzando nesa peritaxe para determinar finalmente que é o que se vai a facer, se se pode recuperar ou non ese inmoble, e tamén se está traballando en buscar alternativas para a reubicación transitoria, provisional, ou no seu caso, evidentemente, xa se estamos a falar dunha reubicación definitiva, esas serían palabras maiores. Son escenarios Son escenarios. Hai algún tempo... Entendemos o hartazgo, dende logo, dos efectivos, sobre todo do persoal, que están os que están aí. Temos algún tempo, señora Val, dunha conclusión que diga que liña collemos? Esperemos que o máis pronto posible, porque somos conscientes de que esta situación tampouco se pode alongar moito no tempo. Aí non vamos a poñer excusas, porque evidentemente tamén é verdade, quero que a xente entenda que non é un proceso, pode aparentemente resultar sinxelo, pero bueno, hai que facer esa peritaxe, e esa peritaxe estuvo condicionada porque había que retirar todo o que había dentro. Perfecto. E as cousas non se poden retirar de calquera maneira, senón con determinadas medidas de seguridade. Entendo que non vai dar moito tempo a entrar en debate, pero sí polo menos coñecer un pouco cal é a situación e as catro posturas que temos aquí. Dicía eu que entendía que non me correspondía a min abrir este debate, porque non é unha responsabilidade do goberno local. Por suposto, nos preocupa, como calquer veciña de Santiago. Entendemos que non é a mellor das situacións pois atender a xente que pide cita para renovar o DNI ou o pasaporte nas condicións que se están a facer, pero como ben sabe todo o mundo, ou debería saber, porque agora xa vista algunhas declaracións de algún partido político, pois ás veces o dubido, Policía Nacional é un organismo que depende do Estado. Desde o Concello de Santiago sí que mostramos toda a nosa colaboración á dirección da Policía Nacional, a comisaría. De feito, en todo aquilo que nos pediron, pois desde o Concello de Santiago se resolveu, pero entendo que buscarlle unha nova ubicación pois é unha cuestión que leve tempo. A min constame, como a señora Val, que estiveron a mirar pois diferentes ubicacións. Creo que nos trasladarán unha noticia, creo que dentro de pouco, dun posible lugar diferente a esas furgonetas que agora mesmo están no Obradoiro, mas, bueno, pois entendo que a Policía Nacional, por tanto o Estado, quen teña que trasladar a información que lle corresponda. É correcto, non? O que está dicindo a señora Rozas, unha ubicación... Sí. Estáse buscando, dende logo, e de feito xa é tamén público, estáse buscando unha alternativa, porque, bueno, sexa
ou quede invalidado, por decirlo así, ou inutilizado o edificio, non o sabemos, porque todo depende un pouquiño, inutilizado quer dicir para este servicio, todo depende do que resulte da peritaxe que se está a facer. O certo é que, bueno, aínda que teñas que acometer algún tipo de rehabilitación, vai a levar tempo, con lo cual, algunha reubicación provisional dende logo. Hai unha ubicación que se poda xa trasladar ao conxunto da ciudadanía, non? No, de momento sí, non. A ver, é que eu quedo abrallada. Estánse traballando, disculpa, diferentes opcións, pero non podo de momento dar esa información en detalle. Sí, nada, bueno, estánse barallando opcións, o Gallá chegue pronto e non sei que se máis pronto posible sexa realmente pronto, porque a veces parece que o máis pronto posible, pois, bueno, pois ya veremos cando va siendo, non? E mentras se fai a peritaxe, que facemos? Porque se están dando situacións realmente, bueno, difíciles de entender, porque xa o decíamos na rolda de prensa que deu o meu portavoz a semana pasada, o mes pode encontrarse un pai, unha nai, con un neno pequeno nas instancias que agora está utilizando a Policía Nacional e ese neno pequeno ver como entra unha persoa esposada que pode ser perigoso ou non, que pode entrar de xeito tranquilo ou non, si pasa algo, quen vai asumir a responsabilidade de iso? E a verdade é que que non podo quedar máis que asombrada de que cando se lle pregunta a tenente alcaldesa da capital de Galicia por esta cuestión, pois se negue a responder e recurra a portavoz do Partido Socialista para que, bueno, lle dé un pouquiño de entrada. Que por unha cuestión lóxica debería ser Marta Val. Señora Otero, está moi ben esa... Lóxico porque... Señora Otero, penso que reconduciu moi ben o moderador que son eu, que debe Marta Val, por unha cuestión de partido e de competencia, realmente dar unha primeira valoración. Eso é totalmente certo. Estamos seguros de que en verdade se puxo todo empeño e todo interese en entender, en coñecer en que situación se están prestando os servicios á cidadanía e en que situación están traballando os funcionarios policiais, porque a alcaldesa Goretti San Martín a día de hoxe recibiu os traballadores e as traballadoras da Policía Nacional, acercouse polas instancias, polo lugar de traballo para coñecer en que situación, en que condicións están traballando. É isto que non vai haber moito tempo de debatir, son 4 minutos os que restan. Iago Lestegás, achegouse a alcaldesa algún grupo de goberno, interese polo estado dos policías? Eu sempre insisto que cada administración ten as súas competencias e ten que exercelas. Cada administración debe exercer as súas competencias, non as competencias dos demais. O importante é que cada quen exerza as súas competencias. Eu o que podo engadir é que, polo que me consta, porque houve técnicos de urbanismo que visitaron o edificio, os danos son moi sustanciais, moi significativos e, por tanto, non creo que a solución seña rápida, porque, bueno, a mí o que me trasladaron era que os danos eran moi importantes. Eu sí que querería engadir que tanto a alcaldesa, seino con certeza, que tanto a alcaldesa como o concelleiro de policía tiveron en todo momento unha interlocución permanente ca comisaría da Policía Nacional, ca comisaria da Policía... Déixeme acabar, si a mellor é que lle vou responder a pregunta na miña resposta, se me deixa acabar. Tiveron unha intervención e unha interlocución constante que se facilitou espazos os que nos solicitaron pequenos que necesitaban por cuestión de atender determinados temas con intimidade e por tanto falou co interlocutor que se debería falar desde un punto de vista da Comisaría Nacional, non? Que é pois a persoa que dirixe nestes momentos en Santiago esta Policía Nacional. Eu insisto en que dentro do Concello pois mostramos toda a nosa colaboración ca Policía Nacional, a voceira do Partido Socialista creo que demostrou que é así, entendemos que, bueno, pois o incendio foi grave, que fixo isto que se mantivera no tempo algo que no seu momento pois a Policía Nacional pensaba que iba a ser máis curto, non? Mas tamén recollendo isto que decía o concelleiro de que cada quen ten as súas competencias, non sei se tería sentido que os traballadores da limpeza do Concello de Santiago, do Urbaser, foran a petarlle a porta do delegado de goberno para reclamar pois, determinadas cuestións que son decisión do Concello ou foran a Xunta de Galicia, non? Eu creo de verdade que debemos de manter algo, aínda que sexamos diferentes forzas e cores políticos, debemos manter algo que é a relación entre as diferentes administracións estean gobernadas por quen estean gobernadas. E, por tanto, se hai unha interlocución con quen dirixe
e o Concello de Santiago e con quen dirixe a Comisaría Nacional, pois aí estánse tratando as necesidades que ten cada corpo. Recta finalísima, sí, é máis, deixademe de facer un apuntamento. En nada desconectamos o noso sinal de FM, pero se nos pasamos algún minuto a sesión completa na nosa emisión de Facebook Live, onde afortunadamente tamén nos sigue moita xente. Adiante, porque é un tema importante. Máxima empatía, e isto é moi importante, coas traballadoras e traballadores da Policía Nacional, máxima empatía, e dende logo humildemente lle decimos que traballaremos para que a solución chegue canto antes. Creemos, de verdade, creemos que a solución provisional xa ten que estar en riba da mesa, se non é a... É dicir, se o edificio queda inútil, non queda, hai que facer unha reparación, pois realmente esperemos que a solución de un traslado provisional se poña en riba da mesa canto antes, porque creemos que é necesario. É dicir, esta situación non pode estenderse moito no tempo, e dende logo, así o reconocemos desde o Grupo Municipal Socialista. Nos gustaría que o Grupo do Partido Popular, cando as listas de agarda no chus ou en urxencias no chus se superan estadísticas que xa nin hai nin estadísticas tubera, a mesma humildade para recoñecer eses problemas que teñen no exercicio das súas competencias. Nós recoñecémolo, e dende logo entendemos que a solución provisional definitiva ou que sea debese poñer canto antes en riba da mesa, porque isto non se pode estender moito no tempo. Nos gustaría que o Partido Popular tamén o recoñecese cando se poñen, se falan dos problemas, por exemplo, que temos nas urxencias do chus, ou os problemas que temos no ámbito educativo, na atención a nenas e nenos con necesidades educativas especiales, que non son menores. Pero é que hai que facer recordatorio tamén. Que decía Álvaro, adiante, recta finalísima. Solo para rematar. Eu vou a ser moi breve. É que a policía, a empatía está moi ben, e eu creo que de recibo tela, pero que o que necesitan a parte de empatía son solucións, e demoran porque levan así 2 meses. E igual estaría de ben que, sendo esta unha das principais xefaturas da provincia, o ministro tivese tamén empatía e se acercase por aquí tan sequera a ver como é a situación. E a pregunta que eu decía, a pregunta que eu formulaba era se a alcaldesa de Santiago, a señora Goretti San Martín, recibiu ou atendeu a solicitude dos traballadores e as traballadoras da Policía Nacional que insistiron e están insistindo en falar con ela, a ver se dende aquí agora conseguimos que a través deste micro pois poida recibilas, porque queren falar con ela e non os está recibindo. Entonces, de pouco serve esa apertura das portas do despacho da alcaldesa se ao final recibe a quen, ou os policías non teñen dereito a ser recibidos pola alcaldesa nunha situación como esta, cando están traballando con unha situación realmente lamentable. O sea, da igual que... É que xa, de verdade, xa non é só pola policía, é polos veciños. Eu creo que inda que non sexa da túa competencia un pouquiño de empatía e atender a estes traballadores, eu creo que sería de rigor. E, sinceramente, eu creo que nos está poñendo todo o que se podería poñer de parte do actual goberno. A visión, alguén máis que quere concluir? Xa, todos se te viron, non dou moito tempo a seguir debatindo, pero penso que quedou claro cales son as posturas que con este tema tamén importante, o primeiro das zonas industriais, que se alongou quizáis demasiado, pero que tamén é importante, o igual que a Policía Nacional. Lles mandamos dende aquí un saúdo a todos os efectivos traballadores, policías nacionais, por seguir adiante co seu día a día, pois nunhas condicións que non son as que estaban acostumados, froito dese suceso que fomos coñecendo tamén un pouco os motivos onde se orixinou, e que, como vemos aquí falado por Marta Abal, estáse buscando unha solución para o traslado a unhas dependencias máis cómodas, máis accesibles, para o curto, que non penso que medio longo prazo, porque se sirve a ese edificio pois a remodelalo, a xeitalo, e se non sirve, pois entendo que dun xeito máis xa definitivo a nova estancia da Policía Nacional. Graciñas aos 4, que vaya ben a semana e a disfrutar do bo tempo. Gracias, Álvaro. Graciñas.